O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou esta mañá a vivenda social que o Concello vén de rehabilitar na zona de Praia Xardín, na antiga vivenda dos Mestres. A actuación supuxo un investimento total de preto dos 100.000 euros, dos que unha parte se financiaron a través do post de servizos sociais extraordinarios da institución provincial. Acabamos de rehabilitar con fondos propios donde invertimos preto de 75.000 euros e tamén nos dou fondos para acabar o que é o interior, o amoblado interior. A Diputación, gracias a ese post social que nos dá todos os anos, é un post extraordinario e que se invertiron 17.600 euros. É un placer vir a comprobar como o aspecto social, que é un dos pilares básicos de actuación da Deputación, todo o que ten que ver coa protección social de as persoas que están en situación desfavorecida socialmente, económicamente, nun momento determinado, circunstancia na que nos podemos ver calquera de nós, en calquer momento, pois se leva a cabo da mellor maneira posible. Non? Eu agradecerlle ao Concello de Boiro que destine os fondos que podía destinar a outras inversións, precisamente a dar cobertura àqueles que máis o necesitan. O alcalde referiuse ao esforzo realizado polo Concello para poder dispoñer desta vivenda, despois de acadar a súa desafectación, e que virá dar resposta a aqueles casos de emerxencia social. Sí, xa tuvemos casos moi concretos de emerxencia social e que poden estar variando o uso 2-3 días como máximo, mentras non se lle arregle a súa situación. O Departamento de Servizos Sociais traballa agora na redacción dun regulamento de uso, que posteriormente será levado a pleno para a súa aprobación. Un trámite que dende o Concello agardan poida estar rematada no primeiro trimestre do ano, para poñela xa en funcionamento.